alguén me coñeza. Eu quería vir aquí para que me conocesen a cara, porque penso que os amigos teñen que coñecerse a cara, teñen que poder falar mirándose aos ollos, e que se as persoas falásemos así moitas veces, mirándonos aos ollos e falando, pois poderíamos arranxar moitos dos problemas que a veces non se arranxan. Voulles contar un pouco o que é ser o valedor do pobo, porque moita xente non sabe, non coñece exactamente para que sirva a nosa institución, e despois, cando lles fale poquinho tempo, que non quero ser pesada, do que nos facemos, pois despois gostaríame que vostedes me plantexasen todos os problemas, dúbidas ou circunstancias que queiran decir. Como lle digo, eu son a valedora, ele é o secretario xeral da institución do valedor, chamase Fernando Landrés, e por aí atrás anda Isabel Albite, que é encargada do gabinete de